Ben, bo día. No Bloque Nacionalista Galego vimos de manter unha xuntanza cos representantes sindicais da CIGA no Servizo de Axuda no Fogar que se presta no Concello de Vigo. Unha xuntanza que tiña por obxecto contrastarmos a situación que atravesa o servizo e nese sentido o primeiro que temos que trasladar é a nosa preocupación pola persistente negativa por parte da Conselleira de Benestar Social a atender a representación sindical das traballadoras deste servizo esencial que se presta por parte tamén do Concello de Vigo. Hai moitos meses que lle veñen reclamando unha xuntanza, o Comité de Empresa, sin que a Concelleira teña ainda accedido a sentarse a falar coas representantes das traballadoras, despois mesmo de terles manifestado que a partir de que xa estivera resolto a nova adxudicación do servizo, que dende o mes de novembro presta a empresa Servisar, tería ben sentarse e reunirse coa representación sindical para abordar as problemáticas, as necesidades deste servizo. En segundo lugar, trasladar en nome do Bloque Nacionalista Galego a nosa profunda non só preocupación, non só sorpresa, sino o noso malestar polo feito de que un colectivo como as traballadoras do SAF, que son un servizo esencial, na súa práctica maioría, continúen sin teren recibido a vacina contra a COVID-19. Dun plantel de preto de 350 traballadoras, apenas 50 teñan recibido a vacina. É incomprensível que ao tempo que se están realizando vacinacións de carácter xeral, ao mesmo tempo que se ten iniciado a vacinación de diferentes faixas de idade, traballadoras esenciais cuxo desempeño as pon nunha evidente situación de exposición, continúen sin recibir a vacina e nese sentido o BNG reiteramos a exixencia á Xunta de Galiza e nomeadamente do Sergas para que resolva esta cuestión. Mais o asunto central, o asunto que centrou esta xuntanza, é tamén a evolución do servizo de axuda no fogar que se está a prestar na nosa cidade. E unha evolución que para o Bloque Nacionalista Galego non é positiva, toda vez estamos a falar de que o servizo de axuda no fogar está atinxindo únicamente a menos de 1000 persoas beneficiarias en toda a cidade de Vigo. Toda vez, no que xa levamos de 2021, se teñen producido con carácter mensual máis baixas de servizo por diferentes motivos que altas. Cando volvemos constatar que se siguen sin dar ningunha alta de servizo a usuarios e usuarios que se poderían inscribir no denominado Grupo 1, que son aquelas persoas que presentan un maior grado de autonomía persoal, que ten unha maior capacidade de valerse por sí propias, pero que ainda así precisarían de algún tipo de asistencia e de apoio, para este grupo non se están outorgando ningún tipo de alta. E o que imos facer, o BNG, é dirixirnos hoxe mesmo a Conselleira de Benestar Social, de Política Social do Concello de Vigo, para reclamar de información, en primeiro lugar, a respecto da lista da agarda. O BNG sabemos que hai moitas vigueses e moitos vigueses que solicitaron o servizo de axuda no fogar e que non lles foi concedido aínda. Queremos saber cantas persoas están nesa situación, mas tamén queremos urxir a que se axilice todo o proceso de alta para, efectivamente, fortalecer o servizo de axuda no fogar, prestar o mellor servizo ás persoas que nesta cidade o precisan. Entendemos que hai que axilizar ese proceso de altas, entre outras cousas tamén para garantir unha prestación efectiva, pero tamén para garantir unhas condicións estáveis de estabilidade laboral nun servizo onde un maior ou menor número de usuarios un maior ou menor número de horas de servizo prestado incide de maneira directa nas condicións de traballo. Entendemos, ademais, que o Goberno municipal debe dar conta públicamente, de maneira transparente, de cantas horas da bolsa de horas que está acordada na actual adxudicación non se están a executar. De cantas horas de SAF que se poderían estar prestando, por falta de altas ou por falta de beneficiarios ou beneficiarios, non se están a prestar. E nese afán, nesa aposta do BNG por mellorar, por alargar, por intensificar o servizo de axuda no fogar na nosa cidade, entendemos que hai que reverter tamén algunhas decisións que se teñen adoptado nos últimos meses no sentido de flexibilizar máis
e permitir unha mellor personalización da prestación do servizo. Neste sentido, a información que se nos traslada por parte da representación sindical é pois tamén preocupante no que ten a ver con que hoxe o servizo de axuda no fogar se está outorgando en réxime de faixas horarias fechadas que non sempre se adecúan ás necesidades das familias, ás necesidades das persoas beneficiarias. Non ten ningún sentido que cando se está en condicións de prestar un mellor servizo, un servizo máis adecuado ás necesidades concretas e específicas de cada fogar, o que se este facendo pola contra sexa ofrecer un servizo empaquetado, limitado, tamén no que ten a ver mesmo coas faixas horarias. E, por último, entendemos, tal e como xa defendimos en algún pleno da corporación, que é necesario dimensionar adecuadamente o servizo de axuda no fogar na nosa cidade, e iso pasa por alargar de maneira efectiva a carteira de servizos. Hoxe por hoxe, o servizo de axuda no fogar está facendo menos do que o propio regulamento municipal do SAF prevé que pode facer. E se bota moi en falta unha maior carga, unha maior utilización de horas dispoñíveis do servizo de axuda no fogar para cuestións que poden parecer menores, pero que non o son para quen o necesita, como son as labores de acompañamento para as persoas beneficiarias do SAF, no que ten a ver coa realización de xestións, no que ten a ver tamén con algúns desplazamentos necesarios para facer xestións da vida cotiá, a adquisición, a búsqueda de receitas, todo ese tipo de cuestións de acompañar tamén as persoas neste tipo de xestións, e, dende logo, unha cuestión na que se ten perdido moito en relación ao desenvolvemento do SAF en anos pasados, que é a realización de actividades de carácter comunitario. Trátase o servizo de axuda no fogar, un servizo intradomiciliario que se desenvolve dentro das vivendas, pero que, dende logo, as actividades de carácter comunitario, de carácter conxunto, que se organizaban para o conxunto das usuarias e dos usuarios do SAF, pois eran un instrumento moi importante na socialización, moitas veces, de persoas que viven soas ou cunha escasa rede familiar ou de amizades, e era tamén un instrumento tamén de cohesión das propias beneficiarias e dos propios beneficiarios en termos tamén de intervención sociocomunitaria. O servizo de axuda no fogar é para o BNG un instrumento esencial que ainda está por desenvolver todas as súas potencialidades, e nós o que lle reclamamos ao goberno municipal é determinación, vontade, compromiso efectivo e non só declarativo de desenvolver o SAF para que este atenda de verdade as necesidades reais da cidade, para que se atenda o maior número posíveis de persoas, pero sobre todo tamén que se atenda o maior número posível de necesidades. E pola miña banda, máis nada, deixo vos coa compañeira Rosa, representante sindical da CIGA. No pleno do mes de febreiro, a concelleira dixo que as traballadoras da axuda do fogar van a ter próximamente importantes melloras sociolaborales e de loita contra a precariedade. Como non se quere reunir co comité de empresa, o que se comprometeu no mes de setembro, non temos moi claro a que se refire. Sospeitamos que a un acordo que se está negociando coa empresa para ampliación de contratos con horas complementarias, que non suporía máis alá de cumprir o convenio, un convenio que está obsoleto e sin negociar desde o ano 2012, e que seguiría sendo precario. E, ainda por riba, isto non está firmado, non hai acordo aínda. En caso de que chegáramos a un acordo, sería moi difícil de levar a cabo cos datos que temos hoxe en día. A pesar da alta demanda e das largas listas de espera que ten o servicio, o Concello non cursa altas de usuarios suficientes nin para compensar as baixas existentes. Nestes meses anteriores temos xaneiro con 20 altas e 30 baixas, febreiro con 21 altas e 20 baixas, e o mes de marzo parece que están dando un pouco máis e levan dado 26 altas. Ademais, temos un problema, que a maior parte das altas concédense nas mesmas franxas horarias, que son de 8 a 10, de 1 a 3 e de 7 a 10 da noite, co cual nos encontramos con 3 franxas con moita necesidade personal, pero co resto do día con moi pouca carga de traballo. Así é imposible aumentar contratos, e encontrámonos con horarios incongruentes, con desplazamentos entre servicios imposibles, con contratos a tempo parcial e con xornada partida, onde a conciliación familiar non existe, etc.
Ademais disto, queremos seguir exixindo a municipalización do servicio e non depender de empresas que o único que buscan é o seu enriquecimento. E tamén queremos insistir, como decía Xavi, no tema da vacinación. É increíble que a estas alturas a maior parte do personal da axuda a domicilio, que é personal esencial, que somos correa de transmisión, porque vamos de domicilio en domicilio, e que sigamos sin vacinar. En principio, isto é todo. Moitas gracias. Ben, non sei se